Hola, xente de ciencia. Neste vídeo imos facer un indicador de pH usando a col lombarda. ¡Jo! Aquí a temos. Qué bonita, ¿verdade? É moi importante que o poidades facer na casa, porque ímolo empregar noutro experimento desta serie de vídeos sobre o cambio climático, así que estade moi atentos. Aproveitando, analizaremos o comportamento ácido-base de certos elementos usando o xugo desta col e realizaremos unha escala de pH. E, por suposto, imos relacionalo co tema do cambio climático. Pero que é un indicador de pH? Son sustancias que cambian de cor segundo o medio no que estean. Este pode variar dende un medio ácido a básico, pasando polo neutro. O estrato de col lombarda cambiará de cor segundo o medio ao que abotemos. Adquirirá unha cor vermella nun medio ácido, como pode ser o zume de limón ou o vinagre, e unha cor azul nun medio neutro, como a auga. Ou tamén pode adquirir unha cor verde nun medio básico, como a auga con bicarbonato sódico disolto. Estaredes vos preguntando tamén que é o pH. E, de xeito resumido, podo contarvos que é unha medida do grado de acidez. A menor pH, maior será a acidez. E a maior pH, dicimos que será máis básico. Agora, imos ao allo! Para facer o noso experimento, mellor que poñades antes roupa que se poida manchar. De material, imos precisar unhas folliñas de lombarda, unha táboa de cortar e unhas tesoiras e un coitelo. Se non vos manexades ben co coitelo, podedes usar as tesoiras de cociña. Un caciño onde imos cocer a lombarda. Un coador para coalas. Auga, que vai cubrir as follas de lombarda cando as poñamos no lume. E, por último, un recipiente onde imos guardar a nosa decocción de lombarda. Este vai ser o noso indicador de pH. Cortamos as follas de lombarda en anaquiños pequenos sobre unha táboa. Poñemos a lombarda no cazo e agregamos auga ata que a cubra. Deixámola ferver por 10 minutiños e logo esperamos a que se enfríe. Coámola e xa temos o noso indicador de pH preparado. Se queremos que nos dure unha semana, deberemos deixalo na neveira. Pero se queremos que sexa por máis tempo, podemos facer unha tintura botando 7 partes do extracto, unha parte de alcohol de 96 graus e guardando nun frasquiño opaco ou cuberto de papel de plata. Agora podemos poñela a proba, mesturando con zume de limón, vinagre, auga, con bicarbonato ou un refresco. E voilà! O virado de cor indícanos o pH da sustancia cando o comparamos co patrón que temos aquí e que vos tamén podedes descargar e imprimir nas vosas casas. Por suposto, isto non é maxia, senón algo mellor. Ciencia! O responsable deste cambio de cor é a cianidina, un pigmento natural da familia das antocianinas, atopado en amoras, frambuesas, uvas, cereixas, arandos e, por suposto, a col lombarda, xa que vistes que se comporta como un excelente indicador ácido-base. E tamén son as responsables de tinguir a nosa roupa e dentes cando nos manchamos coméndoas. Sí, Xaco, sí, pero tenta non mancharte tanto a próxima vez. Podedes probar a facer este mesmo experimento con arandos, cúrcuma ou pétalos de rosa, aínda que non hai tanta variación de cor a rangos pequenos de pH. Por último, xa que falamos neste vídeo de froitos silvestres, recomendarvos que comades a froita e outros produtos e tempada e de proximidade. Así evitaredes o transporte desde países lonxanos en cámaras frigoríficas ou o cultivo destes en invernadoiros calfactados que van consumir moita máis enerxía e producir moito máis CO2, incrementando a vosa pegada ecolóxica como consumidores. Se queredes saber máis, convidámosvos a dar unha volta pola vosa librería ou biblioteca máis próxima para descubrir moito máis sobre o tema. Aínda que, por suposto, tamén vos deixamos un par de links na descripción. Auguriño!